Río Torto conta cunha histórica tradición de ferreiros. Aquí o son da ingre e o martelo forma parte do ADN de persoas que ao longo de séculos marcaron o xeito de facer as cousas co metal. A Asociación para a Promoción Social dos Ferreiros de Río Torto, coa colaboración da Área de Cultura da Vicepresidencia da Deputación, presentou os resultados dos traballos realizados no último ano para documentar a variedade de ferramentas elaboradas históricamente por estes especialistas do ferro. Unha cousa que me chamou a atención é o cortafríos, que temos aquí o cortafríos, cando se cortaba, por exemplo, en frío os fouciños que se sacaban nos mazos hidráulicos, e unha vez chegada as forxas, estou falando de cando se espalmaban a malle, con dous ferreiros, un a cada lado da ingre, o yunque. Entón, iso cortábase en frío. E chamou a atención ver aquí a tilladeira, que é unha peza de aceiro incrustada en madeira con os aros de ferro para que aguante aí. Nos outros tamén a tiñamos, pero hoxe mesmo eu non a tiño na forxa, e chamou a atención vela. Ademais da multitude de ferramentas atopadas, datadas nos anos 50 e 60, a investigación tamén deu lugar á localización dos restos materiais dun grande escoiral de época medieval. Estamos intentando facer un estudio desta zona, como máis ou menos a dimensión desto, e se podemos estudiar algunha escoria que ainda hai por aí, pois para intentar saber exactamente a fecha exacta destes ferrerías de monte que había antigamente en torno ao século XIV e XVI, que calculamos aproximadamente sería cando se fixeron por aquí. O obxectivo é múltiple, realmente. Son os obxectivos que ten a Asociación de Ferreiros aquí. Por un lado é manter o oficio, porque hai que falar de oficio, mantelo vivo, e ao mesmo tempo pues, impulsar actividades culturales, impulsar o turismo, e, bueno, axudar a que unha zona do interior rural pues, teña recursos para manterse. Algo que non podería suceder sen o apoio da Área de Cultura da Vicepresidencia da Deputación de Lugo. É moi importante o traballo que están a facer de recuperar, documentar todos esos restos etnográficos que hai, bueno, para transmitir ás xeracións que vimos detrás o que houve aquí, pero tamén un valor cultural e turístico que se pode aproveitar pois, para que a xente se achegue a un concello tan bonito como é Río Torto e con esa pegada dese oficio que tan duro, pero que tanto diñeiro trouxo aquí á comarca como era o de ferreiro. Desde a Vicepresidencia da Deputación continuarán apoiando e potenciando estes traballos para dar a coñecer o patrimonio cultural de Río Torto.